Queda proclamada alcaldesa a candidata incluída na moción de censura, doña María José Sampedro Fernández. As miñas primeiras palabras como alcaldesa teñen que ser de agradecemento. Non hai honra máis grande que ser a primeira alcaldesa do sitio no que naces. Que ninguén dubide das miñas intencións. Serei a alcaldesa de todos, cos meus acertos e cos meus erros. Dos que escriben Ribeira con B e tamén dos que escriben con V. Se nos fai unha moción de censura sen ningún tipo de motivo obxectivo, únicamente responde a intereses partidistas de dous partidos que temos aquí, se reparan para eses rostros, verán as caras da traizón non só ao goberno de Ribeira, senón tamén ao seu propio electorado. Veciños e veciñas, lévome o máis grande que pode levar un representante público, que é o voso cariño e o voso recoñecemento. Saiamos hoxe coa cabeza ben alta e, sobre todo, sorride porque imos gañar. Que vai dirixir este Concello 1 ano e 8 meses. Están en conta de atrás porque toda a xente non quere que vostedes sigan aquí. Venceredes pola forza bruta, pero non convenceredes, porque para convencer fan falta razón, dereito e, permítome engadir, dignidade. Este gobierno municipal, que empezó en julio del 2023 y que acaba hoy mismo, no por traición del Partido Ordenanza Independiente,